encontro acusou unha baixa forma que desde logo non lle falta a este futbolista. É bastante grave, estaban dous futbolistas con dous do Deportivo e de que xeito se lle foi Rivaldo. Leva esa pelota Yalmiña, ten por diante a Rivaldo, Rivaldo protexe ante Nasa, aparece Valver para Mejuto González para indicar a falta de Nasa a Rivaldo. O propio Rivaldo e Donato xunta a pelota, mentre vemos a Yalmiña. Rivaldo. Continúa Rivaldo, Yalmiña. Repite con Rivaldo. Gaña metros o Deportivo. Desmarque de Luisão. Insiste Rivaldo. Apertura agora sí para Luisão. Busca de novo a Rivaldo. Pecouse cadra de exceso de individualismo. Aí Luisão tiña a Manjarín completamente só. Mentres vemos unha vez máis a xogada ante... Vais a recibir tamén Rivaldo. Rivaldo con Donato. Fermose o toque con Almaño. Yalmiño a segundo. Golpe co calcaño de Yalmiña. Rivaldo fora. O centro de Nando. Viu ben a chegada de Rivaldo desde atrás. E o cabezazo que se perdeu lixeiramente desviado. Que fermosa combinación. Como tocou o Deportivo. Dous toques consecutivos de Rivaldo e de Yalmiña co calcaño. De primeiro. Ver se sai rápido o Deportivo contra golpe. Yalmiña. Moito máis o centro que no encontro precisamente que disputaba o conxunto herculino. González saca xa Yalmiña, Yalmiña con Rivaldo, aguanta ben Rivaldo, pisa a pelota, elude Ramón, deixa Donato, Donato con Yalmiña, cae ben desde atrás Yalmiña, apóyase en Rivaldo, continúa Rivaldo, hai falta, a pelota finalmente para Luisão, Luisão en Manjarín, salva, gol. O primeiro tanto do Deportivo, acaba de marcar Rivaldo. O primeiro gol da noite, vaya erro de Moisés, como se aproveitou Luisão. A piques de marcar Manjarín e finalmente fixo Rivaldo. 8 minutos de encontro, o primeiro tanto da noite, ese que consegue Rivaldo. A principal novidade, hoxe do Deportivo, de Rivaldo, o centro e o gol. O gol do Deportivo, o segundo da noite. O segundo do conxunto de Carlos Alberto Silva en 23 minutos. O segundo de Rivaldo, como non. Non estivo atenta aí a zaga da Vasco da Gama, sacou rápido o Deportivo de esquina e completamente a prazer só tivo que empurrar Rivaldo. Case en área pequena, completamente só estaba o futbolista brasileiro. Que barbaridade, como se desmarcou, como deixou atrás. E a pelota que se perdeu por a liña lateral. Yalmiña, rápido para Rivaldo. Continúa Rivaldo. Qué bonito Rivaldo. Rivaldo e Yalmiña en partido oficial nesta pretemporada. Yalmiña abriu para presionar a defensa do Vasco da Gama, pero polo demais permanece calado, observando de momento estes primeiros minutos de xogo nos que non se estirculando tanto como seu colega. Rivaldo, vai ben Rivaldo do primeiro. Sai etapa Valver, amaga ben Rivaldo. Receita César Prates. Deixa Rivaldo. Moisés. O receite favorece a Rivaldo. Ollo con Rivaldo dentro da área. Insiste Rivaldo. Moisés. Cae Manjarín. Siga a xogada. Loita de Luisão. Falta. Non vale. Foi César Prates. Aí está Rivaldo. A loita con Moisés. Con Luisão con Rivaldo. Naibel. La pelota seguirá en poder do Deportivo. Mientras vemos de novo a apertura de Rivaldo. Aí aparecía Naibet. No outro lado xa pedían Luisão. Gestiona Mauro Silva. Donato. Yalmiña. Presiona Nasa. Vai se ven Yalmiña. Dos dous futbolistas. Apoias en Rivaldo. Pero non estaba atento. O centro para Donato. Deixa pasar Yalmiña. Controla Donato. Donato con Yalmiña. Ten posibilidad de disparo. Opta por picar. Arriba. O intento de Yalmiña que se foi fora. E unha asignación desde logo non. E Nasa no Vasco da Gama. Baixa pelota Yalmiña con Manjarín. Non hai fora de xogo. Continúa Manjarín. Gol. Gol do Deportivo Manjarín. O terceiro da noite. Manjarín. Como se levou a pelota. Non había fora de xogo. Estaba moi retrasado Manjarín cando recibiu do seu compañeiro. Establece o 3-0 que xa deixa desde logo este encontro moi nos intereses do equipo de Carlos Alberto Silva. O envío de primeiras move xa o Deportivo por mediación de Yalmiña. Deus, agora non hai fora de xogo. Dormiu posibilidade, aí vai ir na megafonía, anuncian o cambio de Paco.
o público de Riazor. Moito máis retrasado tras la expulsión de Nando. Yalmiña, amaga Yalmiña, ven con Deus. Edmundo, anticipouse Nando. Nando con Luisán. Moisés, continúa Luisán. O lanzamento. Fora. O lanzamento de Yalmiña. Foi Yalmiña o protagonista desa última acción. Como se foi de Mauro Galvao, tamén de Odban, e o seu disparo co exterior colocado que non encontrou portería. Xogada de calidade de Yalmiña, nesta por retrasar para Rivaldo. Busca posición de tiro Rivaldo, lanzamento de Rivaldo fora. Había 4 homes do Deportivo dentro da... Con Nando para Rivaldo, amaga ben Rivaldo, vaise de Mauriciño a Pedro Marica, loita Nando, mete a bota ao lateral do Deportivo, bonito a gambeta de Rivaldo, continúa Donato, apóyase en Rivaldo. Durante un minuto silencio absoluto en Riazor. Que o público xa dá todo todo pescado por vendido e está esperando que chegue o final do partido. Atención Armando, atrás o lanzamento.